Moi boas ao vídeo resumen do que conseguín no 2025 e que obxectivos buscarei neste 2026. Como xa fixera o ano pasado, primeiro quero agradecer a todos os que estades suscritos e que cando me vedes nas carreiras me saudades e vos vou poñendo cara. Cada vez sodes máis os que vos achegades, incluso con xente de fora de Galicia que, grazas aos vídeos, coñecen as nosas probas e queren vir a disfrutar delas. Por exemplo, lembrome dun home de Valencia que se me achegou para saudarme tras acabar a media maratón dos 21 do Camiño. Vamos co que conseguí no 2025. Comecei super motivado para participar no ranking de trail da Federación e entre xaneiro e febreiro prácticamente todo o que tiña era trail para dar o salto na distancia. Finalmente só puiden facer a mitad do circuito porque caín lesionado en setembro da mesma lesión da que tiña no 2024 de pubalxia que fixo que tivera que parar de todo ata mediados de novembro. Aí xa comecei a preparar os obxectivos para o 2026. A pesar diso, pois acabei no posto 39, que para facer só a primeira parte pois non está nada mal. Outro dos obxectivos que tiña era a Maratón de Madrid, que ia preparar en 8 semanas, pero todo se torceu na segunda carreira do ano. Cando fun correr o trail Terras de Burón, pois tive un resbalón e levei un forte golpe que provoquei unha fisura nunha costela. Isto provocou que tivera que parar 5 semanas e preparar a maratón nunha semana menos da idea que tiña, pero o resultado foi espectacular. A pesar de non acadar xusto o tempo que quería, quedei manada e sabendo como é Madrid, pois máis que satisfeito. Tras a maratón, o seguinte obxectivo que tiña en mente era mellorar a marca dos 10 km e para iso fun ata Laredo, pero unha petada histórica fixo que non puidese logralo. O seguinte obxectivo que tiña era acompañar a Nacho, compañeiro de equipo na súa primeira maratón, que ia ser en Oporto o 2 de novembro, pero a sorte non estaba do noso lado. Como xa comentei, eu caí lesionado en setembro, polo que non daba recuperado a tempo e non puiden ir a maratón. E o mesmo caso lle pasou a Nacho, que tamén viña arrastrando unhas molestias e finalmente tampouco puido asistir. Ao final foi un ano un pouco descafeinado, porque dos obxectivos que tiña se logrei a maratón e o ranking de trail máis ou menos, que non é pouco, pero o resto non se deu logrado. Acabei o ano facendo 28 carreiras, igual que no 2024, pero cun incremento de kilómetros, pasando dos 309 kilómetros aos 463. Desas carreiras, 17 foron na modalidade de ruta, 10 foron trail e un foi un cross, que, bueno, podes incluir tamén en ruta porque ao final correse por pistas e asfalto, non é campo a través como tal. Desas probas acadei tres terceiros absolutos na carreira Camiño das Letras, na media maratón do Galo Piñeiro e no trail nocturno de Paz. Dous primeiros da categoría no trail de Cuntis e na media maratón do Camiño Inglés. Un terceiro da categoría no Campeonato Galego de Trail Running no Courel, ainda que non tiven medalla porque supoño que entraría na categoría absoluta, non sei moi ben como foi o tema. Un terceiro posto por equipos no Trail Montes de Rois e conseguín mellorar a miña marca na maratón baixando 12 minutos e 41 segundos a marca que tiña, deixando agora en 2 horas 50 minutos e 42 segundos. Acadados en Madrid. Agora sí, vamos cos obxectivos para este 2026, onde seguirei formando parte do Club Deportivo Brión Yupersa e onde buscarei os seguintes obxectivos. Pois vou comezar cun obxectivo que xa moitos sabedes, xa que xa levo unhas semanas de preparación.
Estarei na Maratón de Sevilla co obxectivo de rebaixar a marca de Madrid. Con iso xa estaría contento, pero sí que intentarei ser algo máis ambicioso e buscarei facer un sub 2 horas 45 e intentar correr a 3,50 km. O percorrido é idóneo para intentalo, pero ao final a maratón é moi larga e pode pasar calquera cousa. Tras a maratón volverei a centrarme no trail para seguir participando no ranking da federación, que ao igual que o ano pasado, isto sí que é curioso, volvo a perderme a mesma proba, a pesar de cambiar de fecha, xa que o ano pasado non podía asistir ao Castro Trail en maio, que era o campeonato por clubs, porque ia estar en Laredo, e este ano cambiaron de fecha para febreiro e coincide coa Maratón de Sevilla. É o que aparte volve a ser campeonato, pero desta vez individual. Parece que non queren que vaya a correr esa proba. A segunda proba obxectivo que teño será o Trail Ribeira Sacra, de 48 km e 3.450 metros positivos. O ano pasado estive a piques de anotarme, pero as malas sensacións coas que acabei a Heroica Sacra botáronme moito para atrás porque non me vía capacitado para esa distancia, e sorte que non o fixen porque estive lesionado e non ia poder ir, pero este ano tocalle sí ou sí. A parte xa teño por ali contactos para ir a adestrar pola zona cando chegue o momento. Resumindo, este ano só terei estas dúas probas obxectivo, a Maratón de Sevilla en febreiro e, se non me engano, en outubro, o Trail Ribeira Sacra. Polo medio estarei participando nas probas do ranking da federación e en asfalto pois intentarei ir aos campeonatos que poida e as probas nas que faga falta para puntuar por equipos, xa que xa levo un par de anos que o paso mellor intentando axudar o equipo que buscando conseguir metas propias. A parte, este ano parece que se trouxeron grandes reforzos ao equipo e que a xente está máis motivada, así que pola miña parte estar a tope para intentar axudar. E nada máis, sígueme por Instagram, que será por onde vai anunciando o resto de probas nas que estarei participando, que pode ser que haxe algunha sorpresa por Asturias, León, xa veremos, de momento son só ideas. Suscríbete para non perderte ningunha aventura destas e a por un motivador 2026 con máis ganas que nunca. Vémonos nas carreiras.